Era unha vez o home. A Revolución Francesa. 1789. A obra dos enciclopedistas Voltaire e Rousseau minou o carácter sagrado da monarquía e os grandes principios que logo van rexer en Francia empezan a aparecer. Ai, os meus rines, por favor, vais a modo, estou reventado. Arre! Arre! Liberdade. Desde hai séculos para os franceses a liberdade significa privilexios. E se alguén lles discute un só deses privilexios, cantos clamores se alzarían. Igualdade. Ainda hai poucos anos que o Parlamento de París se pronunciaba indignado contra a igualdade dos impostos, sistema inadmisible que desembocaría na desorde. Fraternidade. Cada categoría social despreza a que está por debaixo, a que é menos privilexiada que ela, e, sobre todo, os que se encontran no último chanzo, a gran maioría. Arre! Arre! Xú! Por fin. Nesta fonda podemos descansar. Estas viaxes son esgotadoras. Desde logo. Estou mareado. Vostede non come? Non, grazas, non. Podo comer logo a súa ración. Se lle apetece. É increíble. Xa soben o meu baúl. Por fin vou poder comer. O viño. Fun elixido polo pobo e reclamo para todos un pouco de café. É tarde. Para a cama. Pero hai que tomar precaucións. A ver, isto e isto. Un cadeadiño. E se os ladróns atreven a asaltarme, van ser ben recibidos. E agora... Boas noites. Ai, que comechón. Isto non hai que non aguante. Temo de bichos. Ora! A ver que teño por aquí. O meu catre de campaña. Estendo. E coa mantiña. Xa me esquecía, os compañeiros de viaxe. Boas noites. Que é iso que se oe? Non é posible. Se parece un exército. Teño unha idea, sí. Van ver estas. Un bo baño nunca lle fixo mal a ninguén. Subide, subide. Gústavos. Viaxeiros con destino a París, suban ao coche. Viaxeiros con destino a París. Os cabalos xa están preparados, apuren, por favor. Pero que fa? Non hai moito sitio que se diga, vai haber que apertarse un pouco. Que fan? Que me mancan, a modo, a modo! Pero vostede que demo fai? Agárrome onde podo. Luís XVI ten que recoñecer a súa impotencia para facerlle fronte á crise económica. Ameazado de bancarrota, reúne a Asamblea e o fracaso desta leva a que se convoquen os Estados Xerais pro 5 de maio de 1789. Son os primeiros en 175 anos. Van chegando os delegados. Bos días, amigos. Bos días, mestre. mestre.
12 de xullo de 1789. O rei concentra as tropas arredor de París. Acaba de destituir a Nequet, o seu ministro de Facenda, e circula un sombrío rumor. Queren amordazar os patriotas. París berra. O rei xuntou as tropas. Vai haber outra noite de San Bartolomeu para os patriotas de París. As armas! As armas! Ponse moi mal. As armas! Pareceme a min que isto vai acabar de mala maneira. Para onde vou? Esta é a casa dos meus amigos. Vou entrar. A onde ides correndo así? Verá, mamá, vai á manifestación. Ven con Sandra, ven. Sí, cidadáns, necesitamos a Nequet. Se non nos dan pan, iremos nós buscalo. Mirade. Únense a nós. A garda está con nós. A garda está con nós. Está con nós a garda. Vos sodes do povo. Sí! Sodes dos nosos. Xente do povo. Pedriño, fillo, escoita, sabes por onde anda teu pai? Non o sei, marchou cando gordo. Deben estar cumprindo algunha misión. Sí, cumprindo algunha misión nalgunha taberna. Supoño que estarán amañando o mundo diante dun vaso de viño. Falaches moi ben esta tarde, Flor. Grazas. E vostede que tal, mestre? Avanzaron moito nos seus acordos? Sí, desde logo. O 20 de xuño reunímonos todos no xogo de pelota, porque a sala dos Estados Xerais estaba clausurada. Saian, señores. Ordes do rei. Estamos aquí por vontade do povo e só sairemos pola forza. Sairemos pola forza das baionetas, contestoulles Mirabó aos soldados do rei. E adoptaremos o nome de Asamblea Nacional. Despois acordouse redactar unha constitución. Non se pagarán impostos que non fosen votados. E formaremos unha milicia. Unha milicia burguesa. Iremos en busca de armas. Os inválidos ou a Bastilla. Oi. A Bastilla. Flor, onde estás? Contéstame. Flor. Pero se é a Bastilla. Está ardendo. Van tomar a Bastilla sen min. Mira para aí. Adiante, compañeiras, hai que loitar ata o final. Veña, valor, irmás, seguídeme. Todos á loita, viva a liberdade. Seguídeme, non é momento de desfalecer. Temos que botar a porta abaixo. Bravo, bravo, mamá. Adiante, adiante. Derrubaron a porta, derrubaron a porta. Adiante, compañeiras, vitoria. Vitoria, vitoria, vitoria. Viches, papá, gañaron, tomaron a Bastilla, lográrono. Sí, xa vin moi ben. E a partir do día seguinte... Derrubádeo todo, que non quede nada en pé. Pois, cidadán, vou xa mostrar como se fai. Mira. Xa está. A ver, que non quede nada en pé, máis ánimo. Que é o que se propón facer? Non o está vendo, derrubalo todo. Abaixo os opresores do povo. Recordos da Bastilla! Se o desexa, pode adquirir algúns vestixios da barbarie, ferrollos de calabozo a 5 céntimos, por 10 céntimos unha bola de canón e por 20 pode comprar mesmo Cidadáns, quen non ten aínda escarapela? Comprádeme unha escarapela, as máis bonitas, cidadáns. E onde? Aquí. Abride, temos fame! Queremos pan! Abride, por
Non quedes aí, Pedriño. Vamos á casa do concello. Sí. Canta xente, é increíble. Anda, suba aos meus ombros e dime todo o que ves por aí. Sí. Lafayette, o xefe da Garda Nacional, ponlle unha escarapela tricolor ao rei. Esas serán de agora en diante as cores da bandeira francesa. A noite do 4 de agosto, uns levados polo entusiasmo e outros polo medo a ser desposuídos de todo, os poderosos ceden os seus privilexios. Basta de imposición. En fin, case todos. Xa que pasada a euforia do momento, volverán os abusos e haberá que distinguir entre os dereitos suprimidos e os dereitos que hai que rescatar. Abaixo! Isto non pode continuar. Ten razón, basta de privilexios. Leva pan. O panadeiro deulle as agochadas. Hai o que quitar. É para os meus fillos. Eu tamén os teño. Deixademe, suplícovolo. Todas temos É para os meus fillos. Promulganse os dereitos do home. Os principios do 89 afirman a liberdade de opinión, de expresión, de prensa, a igualdade ante a lei e os impostos, a xustiza gratuita, a soberanía da nación. Que? Non hai deberes, só hai dereitos para o cidadán. E as cidadás que? Hai que aclarar iso. Só estamos aquí para recreo do cidadán e para ocuparnos dos cativos. Ou para facer cola de día e de noite diante das panaderías. Nosoutras reclamamos e exiximos unha declaración dos dereitos da muller e da cidadá. O rei foi aclamado en Versalles polos oficiais do reximento de Flandres. Ademais, triparon unha escarapela tricolor e negáronse a beber polo pobo. Hai que acabar con todo iso. Sí, seguro que ali hai paz. Vamos. Bolas túas, vide tamén. Imos a Versalles buscar pan. Adiante! Adiante, valentes! Conseguimos fariña, moita fariña! Xa temos para facer pan! Sí! Estamos salvados, temos fariña. E aí están o panadeiro e a panadeira. Alégrome de volver á miña amada capital para recibir o respeto e o testemunho de amor e fidelidade dos seus habitantes. É así, no Luís XVI, rei dos franceses. Viva o rei! E logo que? Acabou a revolución. Si, a revolución puido acabar aquí. As razóns eran considerables. Pero o rei, como non se podía adaptar aos acontecementos, decide fuxir de París o 20 de xuño de 1791. En Varennes recoñéceno e obrígano a regresar. A revolución acabou, que a nación recupera a súa alegría habitual. O rei xura aplicar a Constitución como un ano antes xurara respetala, pero ninguén yo creu. O pobo xa está farto de ser manexado por uns e outros. Que artefacto é este? Un invento. Como non se me ocorrería a mí? Non o entendo. Deixadme probar. A ver, a ver. Cuidado, cuidado. Estupendo. Muy Cago isto correr siga. así. Muy ben, perfecto. Isto corre demasiado. O carro, como para isto? Cos pés. Teño que frear. Ai, o carro. Cuidado co carro. Ai, xa teño cuidado, pero é que non... Ai. Todo o mundo fala da guerra con Austria e Prusia.
Nos abogamos pola guerra, a guerra inmediata. Toda Francia debe erguerse en armas e sen perda de tempo. Hai que congregar en todas as fronteiras miles de cidadáns. Cidadáns soldados e eu con eles. Non estou de acordo. A guerra é o peor azoute contra a liberdade, que non vos esqueza. E a quen lle confiaría a responsabilidade desa guerra? Os que queren que perdamos, supoño. O cidadán Robespierre teme polos seus intereses. Non! Señora, eu non En decembro teño dese nada mesmo contra ano nada. morre na miseria, ignorado por todos, un xenio da música, Mozart. Unha comida excelente, amigos. Chis. Chis. A auga estaba un pouco fría, non si, mestre? Sí, pode ser. Vou vos amosar o meu último invento. E para que serve? Fixádevos ben. Un só corte. Outra vez. Arriba. Vai haber que perfeccionalo. 1792. Xorden outra vez as voces dos que ven na guerra a solución a todos os males. Luís XVI anímaos porque espera que na desgraza Francia se volva a botar aos seus brazos. Cando o inimigo se achega á capital, o rei ponlle veto á creación dun campamento de 20.000 homes para defender a cidade. A cólera dos franceses é irrefreable. Moi ben, señor Beto. Vai seguir así moito tempo. Pensadeo ben, señor. Xa nos enganastes e seguiredes enganándonos, pero tede cuidado. Xa vos pasastes da raya e a situación é moi perigosa. As vosas simpatías están cos que fuxiron, non co pobo. Non é certo. Amo o pobo e a Constitución. Viva a nación! Viva! A saúde do meu pobo! A patria está en perigo. Os federados chegan á capital. Entre eles veñen os marselleses cun himno novo. Bótase o derrocamento do rei, pero os prusianos están preto. Apoiado por Luís, o duque de Brunswick, lanza a súa proclama terrorífica. A multitude diríxese ás Tullerías. Esta vez vai haber unha batalla sanguenta seguida da matanza de setembro. É sucedo inesperado. A Garda Nacional failles fronte aos prusianos e a vitoria de Valmy. Goethe, que se encontraba ali, dirá: señores, empeza unha época nova da historia da humanidade. Poderedes dicir, eu estiven ali. Cidadáns, crédeme. Asegúrovos que non hai máis ca un partido, o da virtude, só ese. Non hai máis ca un partido, o da razón. Crédeme, aí está a verdade. A virtude intransixente ou a razón. A convención baseada no sufraxio universal reúnese en Valmy. O 21 de setembro queda abolida a monarquía. O 22 proclámase a república. 1792, as tropas francesas vencen os prusianos e os austríacos. 1793, a convención vitoriosa decidirá a sorte do rei. Non é necesario xulgalo, basta con combatelo. Actuou contra o pobo e o pobo venceu. No pido a súa morte. Luís XVI debe morrer para que a nosa patria viva. A morte! Eu voto porque sexa desterrado. Os votos equilíbranse. 360 a favor da morte. 360 en contra. Morte! Chega a vez a Filipe de Orleans. Convencido de que todos aqueles que atentan contra a soberanía do pobo merecen a morte, voto pola morte. Desterro. Por un só voto que establece a maioría, o voto de seu curmán, o duque de Orleans, Luís XVI é condenado a morte. A esperanza e a fe condúcenos agora onde van os nosos desexos de resurrección xunto do teu fillo Xesús, que reina contigo en unidade co Espírito Santo por sempre eternamente. Amén. Loitamos con valor e debemos continuar. As fontes están cortadas e non podemos... Só as cabezas están cortadas. Témolo inimigo detrás e tamén a anarquía, a confusión, os cobizosos e ademais, si digo ademais, porque non é o menor dos males, témolo Robespierre. Es unha derrotista, cidadá Olimpia. Así non podes me falar falas, así, ti, amigo. A nación divídese. O inimigo está entre as fronteiras. A convención endurécese. Teñen que rodar 100.000 cabezas se queremos salvar a revolución. Eu digo Basta, dadelle un vaso de sangue para calmarlle a sede. Preguntan por ti. Parece que é urxente. É por un complot. Ti querías nomes, non? Sí, pero que significa...
A Convención, fronte ao perigo, decreta a mobilización xeral. Matou a Marat! É a fin das guerras feitas por exércitos profesionais. Toda a nación está en armas. A era das grandes hecatombes, nacións contra nacións, comezou. Xa vou, acabo de seguida. Apurade, fan falta pantalóns para os nosos soldados. Aí vai outra bolsa. Veña, cidadáns, dádenos zapatos pros soldados da República. Temos que equipar o noso exército. Aí vai. Por que están descolgando a campa? Para fundila e facer canóns. Ah. Bos días, Maximiliano. Bos días. Robespierre sustitúe a Danton no Comité de Saúde Pública. O reinado do terror está preto. Viches, Pedriño, agora sí que funciona ben. A nación só se renova sobre montes de cadáveres. Todo aquel que está en contra do terror é culpable de traizón á República. O terror é emanación da virtude. Cala xa, cidadán Robespierre. Ante o fracaso da túa política farías mellor tirándote ao Que río. voten esa muller. Se a muller ten dereito a subir ao cadafalso, tamén ten dereito a subir á tribuna. E sobe. Vos, patriotas, vingaré de la miña morte. E o terror segue, monótono. Cantos crimes se cometen no teu nome? Un momento, señor Verdugo, non teña tanta presa. Meu Deus, que feo, Cala, non é o momento de botarmo na cara, non o vou ser xa por moito tempo. Mira, o único que me molesta é morrer 6 semanas antes que a Robespierre. Agora sí que está a punto o meu invento. Ai. Danton non se engana moito. A terrible lei de Frairial poñerá a todo o mundo contra Robespierre. Querido Talián, é vostede a nosa única esperanza. Sabemos que as nosas vidas están en perigo. Tranquila, Terés, eimos salvar. Apoderádevos de Robespierre e levade o preso. Xa lle fixo dano abondo á República. Esperade. E o 10 de Termidor, do 1794... Vou ocupar o seu sitio de seguida. Cando dixen que quería ocupar o seu sitio non me refería a este. A caída de Robespierre e dos seus amigos marca a fin do reinado do terror. Unha danza nova fai furor en París, o valse. Ábrense na capital máis de 600 bailes aos que acoden as Merveilleux e os Incroyable. O divorcio que acaba de ser instaurado está tamén en pleno florecemento. Miña querida amiga. Terés, preséntoche o meu último marido, o cidadán Rabudo, a miña amiga Terés. Encantada. Coñeces a Barrá? Señor, lamento ter que molestalo. Acaba de chegar un mensaxeiro. Di que se trata de algo moi... Acaban de anunciar a Barrá unha insurrección monárquica. E xa que o pequeno Bonaparte anda dando voltas polo salón... Decidimos concederlle a nosa confianza total. Fágase digno dela. Así é como aquel Bonaparte noviño con 40 canóns ben situados esmaga as últimas esperanzas realistas. Pero París coñece a miseria e a fame, a inflación galopante. Teña piedade dun pobre, señora. Grazas. Quero vos presentar o meu último marido. A ración de pan fíxase en 60 gramos diarios. Isto non pode continuar. É imposible. Para chegar a isto non pagaba a pena facer a revolución. ¡Cidadáns! ¡Collede todos eses bolos! ¡Veña! ¡Venga!
Aí ven a garda, fuxide! No directorio falta un home providencial, unha man firme que endereita a situación. Pero mellor volvamos ao salón de Madame Tallien. A súa felicidade matrimonial duroulle pouco, e agora sente unha grande atracción por Bonaparte, pero decide apartarse dese general sen futuro. Ademais, ela mosa un grande interese pola fermosa Xosefina, a que Barrá abandona demasiado. Bonaparte, apaixonado, quere casar, pero carece de recursos. Xosefina aceptaría se este tivese polo menos certas posibilidades. Barrá pódelle axudar, e faino. Bonaparte ponse a fronte do exército de Italia. Non se espera demasiado del, pero, pola contra, grandes son os feitos que están por chegar. Estes serán a causa de que durante un século pelexen as nacións europeas. Antes do suicidio colectivo do 1914, de onde xorden dous colosos, Napoleón dixo: deixou morrer dous vingadores, dous Hércules no berce, Rusia e os Estados Unidos de América.